Dende que son pequenos coitei que no rural galego vivimos nun matriarcado, que as mulleres fan e gobernan, que mandan e que os homes traen os cartos para casa. Elas, pois, están ali e pouco máis. Pero esta é unha crenza extendida, falsa e inxusta. Confundimos capacidade de decisión con ter responsabilidades familiares. O mando coa xestión de tarefas necesarias no fogar cada día, tarefas que deberían tocarnos a todos. As mulleres asumiron traballos que os homes non querían facer, traballos da casa que pasaron a ser traballos de mulleres. E non abundando con xestionar a casa, mantela limpa, a comida, a roupa, ademais son elas as que se ocupan dos maiores e dos pequenos. Entre tanto traballo, onde queda o poder de decisión? Polo matriarcado? Sí, avanzamos moito, pero non é suficiente. A igualdade require desbotar mitos e construir realidades. Fagámoslo xuntas e xuntos.